flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Bailando con abellas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Esta árbore tiña 10 anos. E ti como sabes? Fácil, só tes que contar os anéis. Onde estará a señorita Cassandra? Xa debería estar aquí para darnos a primeira lección de danza das abellas. Vas a aprender a danza das abellas, a que axuda a saber onde están as mellores flores. Sí, e despois da lección dixo que podíamos probar o mellor pole que hai. Oh, por iso estás tan impaciente. Oxalá soubes a danza das abellas como a todas as outras abellas. Crees que tamén me aprenderá a min? Estou seguro. Oh, será estupendo. Ta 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 ta. Maxestade, temos un problema grave. Fixemos todo o posible, pero agora mesmo temos tantas crías de abella que non temos comida suficiente. Temos que coller o dobre do que collemos de cote. Oh, entendo. Pois fai o que consideres mellor. Seguídeme, seguídeme. E os de atrás bulide. Non quededes atrás. Vamos, vamos. Moi ben, pousadevos aquí. Poñedevos nos vosos postos diante de min. Hola, señorita Cassandra, podo intentar eu? Claro. Gústame ver que che interesa a danza tradicional das abellas. Vai onde aos outros, axiña. Ben, imos comezar coa danza do círculo, a que indica a zona de comida máis próxima. Facede o que faga eu. Comezamos. 1, 2, 3. E 3, 2, 1. Entendestes? Esta é a máis difícil, a danza do meneo, que indica unha fonte de comida máis distante. Tedes que contar o número de pasos. É proporcional á distancia a que estamos da flor. Meneade o corpo e zumbades. Saltades á esquerda 2 veces. O cambio de dirección indica a posición na que está a flor en relación ao sol. Non esquezade o meneo. Xirades á dereita e zumbades. 1, 2, 3 e adiante. 4, 5, 6 e media volta á esquerda. O meneo e zumbades. E volvemos a empezar. E ta, ta, ta. Media volta á dereita. Facedeo como o fixen eu. Veña, todos xuntos. 1, 2, 3... Fai zumbar as ás, Maia. Non esqueza o zunido. Xira á esquerda, Maia. Oh, sinto. Máis rápido, Maia. Vai ao mesmo paso cos outros. Maia, volve ao teu sitio e esta vez intenta centrarte. Sé metódica. Ah, Willy, te falo moi ben. Grazas, Zoe. Pero, Maia, creo que aínda non o deu entendido. Veña, veña, acougade todos. Imos facer a danza do meneo outra vez desde o comezo. A danza das abellas está moi ben, Quizáis para ti, pero eu non a dou feito, fago todo mal. Penso que non estou feita para isto. Ai, cala. Eu parezo un escarabello zoupón. Xa, pero polo menos falo sen metelo zoco. E por riba mofanse todos de min. Ai, por que non o podo facer igual que a todos?
Se cadra é porque xa non vives na colmea. Ai, por que non o podo facer igual que a todos? A onde vas, Maia? Aínda non rematou a lección. Non o sei. Necesito pensar. A colmea necesita que todas as abellas vayan coller pole. Prioridade máxima. Fan falta todas. E requiso a cachopa desta árbore como a miña base. Ben, oístelo todos. Temos que sair a coller pole. Despois continuamos coa lección de danza. Entón a cata de pole que? Ese son diferente ás outras abellas. Se cadra ten razón, Willy. Ao mellor, esa é a razón pola que non sei bailar como a eles. Hola. Hola, Maia. Como vai todo? Oh, tes mala cara. Ocorreche algo, Maia? Son a única da clase da señorita Cassandra que non aprendeu a danza das abellas. Síntoma a parte. Quizáis non vaya para iso. Se o que queres é bailar, aprendemos unha danza. Mira. É gracioso. E vos tedes menos talento que a min. Xa ves, non tes por que preocuparte, Maia. Pero a danza das abellas non é unha diversión. É unha danza moi seria e moi importante para as abellas. Por que non a bailas agora? Quizáis así poidamos aconsellarte. Está ben. O primeiro é correr cara adiante e despois... non. Tens que zumbar e menearte. E despois... xiro á esquerda. Non. Á dereita. Sí, e despois vou na dirección contraria. Oh, védelo, son un desastre. Non o es. Só temos que engadir uns toques finais. Valo ver. Primeiro consello, sorrí. A danza é unha diversión. Non debe ser un traballo. Veña, inténtao. Así. Pero é a danza do meneo. Como a sabedes? Non o lembras? Mostrachesnos como se baila. Funciona. Mirade, sei bailar. Agora síntome como unha abella. Ai, increíble. Bravo, Maia. É increíble. Como melloraches tan axiña? Flip ensinoume que divertirse é unha boa maneira de aprender a danza das abellas. Ese era o segredo. A danza das abellas é genial. Non entendemos para que serve, pero pasámolo moi ben. Indica onde están as flores. Maia, tes que vir comigo. Temos que ir coller pole. Chamaron a todas as abellas para participar na colleita doxe. Grazas polos teus consellos, Flip. De nada, Maia. E boa sorte coa colleita. Nesta flor non hai pole. Ai, e nesta tampouco. Por que non miramos por aí? Parece que xa o colleron todo nesta zona. En que dirección imos agora? Nota o frío que vai aquí. Que extraño, de onde ven o frío? Pois parece que ven de abaixo. Ai, que ben me sinto. É precioso. Ai, vou quedar aquí todo o día. Ai.
Willy, estas flores están todas cheas de poli. O poli destas flores vai salvar a colleita doxe. Viva! Veña, temos que ir dicir á abella xefa. Xa sei como. Que? Como foi a busca? Espero que teñades boas noticias. Por desgraza non, Maxestade. Parece que non queda un grande pole en toda a pradería. Maia. Dalle ben, Entendido, Maia. Maia atopou un bo campo de pole a uns 800 metros daqui en dirección ao sol, Maxestade. Exacto. Non entendín moi ben o saltiño do final. Foi para dicir que o poli está oculto debaixo dunhas follas. Oh. Atención, abellas obreiras. Pole á vista. Repito, pole á vista. Seguídeme. Parabéns, Maia. Non só salvache a colleita do día, senón que ademais demostraches que a danza das abellas é un método de comunicación moi eficaz. E fixéchelo moi ben. Daquela son como as outras abellas. Se és como as outras. Claro que non. Oh. Pero és unha verdadeira abelliña, iso seguro. Deixémolo en que simplemente és Maia.